Esta semana queremos dedicar os nosos aplausos ás lembranzas da infancia, momentos como cando aprenderon a ler, cando descubriron o mundo descoñecido das letras, as súas primeiras palabras e o primeiro libro que leron. Hoxe queremos que todos vostedes volvan á escola cos máis novos, cos que aínda están aprendendo a ler, os nenos de 4 e 5 anos que grazas á aprendizaxe diaria, a través de xogos e exercicios, comenzan a formar as súas primeiras palabras. Mira, la preferida es la L. Y además no he aprendido ninguna palabra. Nesta aula do Colexio de Educación Infantil e Primaria Raíña Fabiola de Santiago de Compostela, os nenos de 4 anos removen nas caixas na busca de letras coas que poder formar palabras. Centos delas mestúranse nas mesas mentres os pequenos rebuscan para conseguir a indicada pola profesora. Os rapaces aprenden a ler letra a letra, así pouco a pouco van formando palabras e creando a súa particular linguaxe infantil. Ay, la L, la D y la A. Mi preferida es mi nombre. Mira. A ver, espera, esta vez corten, que quiero hablar. O aprendizaxe é un camiño que se inicia dende o momento que nacemos. Dende o punto de vista da linguaxe, primeiro emítense sons, logo silabeos e palabras, e por último, comezamos a expresar ideas mediante frases sinxelas ata que conseguimos expresarnos de maneira clara. Unha vez dominado isto, comeza o gran reto, aprender a ler e escribir. ¡Ojo! Y también boca. Y también pelos. A través de diferentes actividades escollidas polas escolas, os nenos aprenden a ler, formar palabras no encerado, xogar con letras imantadas ou, por exemplo, asociar obxetos e palabras. Non existe unha idade exacta para aprender a ler. A pesar disto, dice que a idade aproximada son os 6 anos, aínda que cada vez son máis as escolas e garderías infantís que deciden ensinar a ler aos máis pequenos, para o que é necesario a motivación e, sobre todo, despertar e manter o interese dos máis novos. He aprendido a decir... He aprendido a taza. Ensinar a ler aos nenos é abrirlles as portas a un mundo novo, a lugares inimaginables onde todos os sonos se poden facer realidade.